acompañado dun debuxo de Luis Seoane e outros non galegos como Rafael Alberti nas súas coplas de Juan Panadero. Ben, estamos falando de Argentina, sobre México algunhas brevísimas palabras. En México, os comunistas galegos agrupáronse en unha comisión galega do PC, en boa maneira animada por un personaxe tamén importante do comunismo galego, chamado Luis Soto. Promoveron organismos que querían ser unitarios como a Alianza Nacional Galega ou a Comisión Gallega de Ayuda a la Junta Suprema de Unión Nacional. Quizáis o activismo desenvolvido nos primeiros anos de exilio acabou convertíndose en México na utopía del regreso, en sueños de nación, como se chama o título do libro de Ollos Puentes, porque desde 1946 o centro de gravidade republicana non estaba ni en México, ni en Argentina, sino que estaba en París. Os principais impulsores da constitución das organizacións políticas do exilio galega en Francia foron, sen dúbida, ou en boa parte os comunistas. Boa parte. Xa nos anos 40, como veremos, promoveron en Francia organismos unitarios como Unión Nacional. Enrique Lister, retomo ahora a súa biografía, regresa a Francia desde o seu paso pola Academia Frunze en Moscova e polos exércitos vermellos e o exército polaco, regresa a Francia no ano 1944 e vai xogar un importante papel nese exilio comunista francés a partir dos anos de mediados dos anos 40. Un daqueles organismos pretendidamente unitarios, ou que pretendían ser unitarios, foi o Frente Liberador Galego, que tiña como objetivo a unidade de todos os partidos galegos no exilio para apoiar a loita guerrillera e aos grupos antifranquistas do interior coa pretensión de ser embrión dun futuro goberno autónomo galego. Sempre é interior exilio. Ese Frente Liberador Galego deu paso ao Bloque Republicano Nacional Galego, que desenvolveu unha certa actividade entre o ano 46 e o 48, e a participación de Lister foi clave nese organismo. E neste momento parecía que con Santiago Álvarez xa na cadea, volve ao país no ano 44, no mes de agosto, creo recordar, detido pola policía, non sairá, como dixen antes, hasta o ano 54, pois ben, con Santiago Álvarez na cadea parece que o Lister se vai convertir na cabeza visible dos comunistas galegos no exilio. Veremos despois que iso vai variar. Ponse de manifesto en a cultura comunista os símbolos son moi importantes, como noutras. Se pon de manifesto en que é o representante por Galicia no terceiro pleno do Comité Central do Partido Comunista celebrado en 1947 e intervén cunha ponencia chamada Galicia en la lucha contra el régimen de Franco e por la República. Por certo, aí se lee que o povo galego non era separatista, le une con los demás pueblos de España la voluntad de salir de la guerra. Unha tese que mantiñen os comunistas do os comunistas do PC por nós. Os anos finais da década dos 40 non foron unha época dourada para a oposición comunista. O grupo dirixente comunista no exilio parecía non ter unha estrategia clara. A represión provocara numerosas caídas no interior. A loita guerrillera, que en boa medida era responsabilidade de Lister, chegaba ao seu final de maneira pouco brillante. En Francia, ademais, o PC foi ilegalizado en setembro de 1950 a raíz da operación policial conhecida como Bolero Paprika. E para completar o panorama, Stalin morreu en marzo de 1953, así que o panorama era pouco brillante para o PC. Lister, que ata ese momento residira en Francia, tivo que exiliarse unha vez máis, estaba perseguido en Francia, e foi enviado a Praga. Despois da toma do poder por parte dos comunistas en fevereiro de minoría, converterase nun dos núcleos centrais do movimento comunista a nivel internacional. Foi sede de moitas organizacións internacionais de marcado cariz comunista, como a Internacional de Estudiantes, ou a Organización Internacional de Jornalistas, a Organización Mundial dos Sindicatos ou o Consello Mundial da Paz, do que Lister entrou a formar parte. Ben, o noso protagonista viviu en Praga como responsable das comunidades de comunistas españois nos países de toda a Europa Oriental. Se convertía en nexo de unión entre o núcleo dirixente comunista de París e o de Moscova. Día, por exemplo, Dolores Ivanov. Ahora xa, a estas alturas, a principios dos anos 50, parece que entre as súas responsabilidades xa non se encontraba a de manter a relación coa militancia en Galicia, ou polo menos non hai constancia de. Pola súa banda, e volvo a retomar agora a vida de Santiago Álvarez, volvera ao país, como xa comenté, a mediados de 1944. Pouco despois, caeu nas mans da policía e permaneceu nas prisións franquistas hasta o ano 54. A mediados dese ano é liberado e regresa a Francia para trasladarse a continuación a Praga e asistir ao 5º Congreso do PC,
no que, curiosamente, intervén como representante dos comunistas galegos, conta el mesmo que elixido polo grupo dos comunistas que saíran do país para dos comunistas galegos que saíran do país para asistir ao quinto congreso do PC. Formou parte xa nese período Santiago Álvarez do Consello de Redacción de Cuestiones de la Paz e el Socialismo, revista teórica e de información dos partidos comunistas e obreiros que tiña a súa sede en Praga, precisamente, que tamén estaba isto. Acatou finalmente a proposta, unha vez máis, do buró político do seu partido para trasladarse a vivir a México, co objetivo de neutralizar a actuación política de dous exmilitantes da importancia de Jesús Hernández e Enrique Castro, que estaban realizando, como se decía na linguaxe da época, actividade fraccional. É dicir, tiña que purgalos, en palabras tamén comunistas. Ademais, Álvarez responsabilizaríase do resto das organizacións do PC en América. Pouco antes de rematar a década dos 50, cambiou de novo de domicilio sempre as ordes da súa organización para instalarse en Francia, o que non vai significar en absoluto a fin das súas viaxes. Mais ben ao contrario, porque desde Europa ia encargarse das actividades internacionais do PC. Así, en 1959, participou no Congreso de Emigración Galega de Bos Aires, asamblea na que presentou unha comunicación sobre os foros, de forma que é un paso máis na súa preocupación pola historia de Galicia, tema o que irá publicando a partir desa data numerosos artigos, sobre todo ao longo dos anos 60. O sexto Congreso Comunista, que de decembro do 59, consolidou o cambio de rumbo que comenzara cos anos co acceso dos chamados mozos, encabezados por Santiago Garrillo, a responsabilidade dentro da organización comunista. O grupo dos mozos, e poño entre comillas o de mozos, enfrontarase o que daquela tiña a dirección efectiva do partido, encabezada por Vicente Uribe, que era o representante do grupo dos vellos. En realidade formaban todos prácticamente da mesma xeración por idade. Había unha pequena diferencia de idade, pero desde logo culturalmente e identitariamente a cultura era a mesma. A loita entre os novos e os vellos saldouse coa victoria dos mozos, de Santiago Carrillo, e, bueno, pouco despois esa nova dirección, que se consolidaría no seguinte congreso, do que falaría ahora, que establece a política de reconciliación nacional no ano 56. Parece que o sexto congreso, o sexto que definéis de ano 59, consolidou un reparto de responsabilidades entre os nosos dous protagonistas, que quizáis viña de lonxe, non sei moi ben. A intervención de Enrique Lister, que era membro do comité executivo, xa non se chama de puro político, sino que empeza a chamarse comité executivo, curiosamente, como xa dixen, membro do Consello Mundial da Paz, bueno, pois a súa intervención, a intervención de Lister, xira ao redor da cuestión militar, de formar parte do Consello Mundial pola Paz. Problema desde que, a verdade, viña ocupándose quizás desde os anos 40. Santiago Álvarez, que por primeira vez entra no máximo organismo de dirección do PC, que é o Executivo, fala novamente de Galicia. Insisto que hai unha especie de reparto de papeles. Alí, nese congreso, Álvarez apuntou un aspecto fundamental da batalla, do que él consideraba un aspecto fundamental da batalla ideolóxica a que o PC debía facer fronte. Era a cuestión nacional, tarefa na que o partido habería de popularizar a súa tradicional posición de apoio ao dereito de autodeterminación. Despois do sexto congreso, insisto, de finais de 1959, Santiago Álvarez comenzou unha longa viaxe para visitar inicialmente a recén nada Cuba revolucionaria, país ao que, por certo, tamén viaxou Lister, non se sabe moi ben con que motivo. En xuño de 1960, Álvarez foi a México, novamente, onde as relacións entre a organización local do comunismo español e a dirección do PC non sempre foran fáciles, non foran bastante complicadas. No que se refire á comunidade comunista galega en México, Santiago Álvarez tiña a encarga de falar do caso Soto, de Luis Soto, tamén citado anteriormente, militante que, ao dicir de Santiago Álvarez, tiña unha actitud respecto al grupo gallego e realiza unha labor no acorde con el partido en el patronato da cultura galega. Parece ser que as conversas con Luis Soto e con Carlos Velo non deron os resultados apetecidos e non se quedou pechado ese enfrentamento entre Soto e o que aínda era a súa organización, o Partido Comunista. De feito, o PC non apoiou a candidatura de Soto á presidencia do Patronato da Cultura Galega. Segundo a versión de Soto, o abandono definitivo da súa militancia comunista nos anos 60 estivo relacionado precisamente coa actitude do PC respecto ao Patronato da Cultura Galega. Da lectura do informe de Santiago Álvarez que fixo desa longa viaxe que comenzara en Cuba, sácase a conclusión de que os comunistas xa non tiñan posto o seu máximo empeño, probablemente tampouco o mínimo, en América Latina.
había que ter controlada a situación, lóxicamente, nas súas agrupacións, pero non era o seu principal foco de atención. O Consello de Galiza na Argentina, que para os comunistas non responde aos verdadeiros intereses da loita franquista, entrar nunha vía morta, os comunistas nunca prestaran demasiado atención, e agora menos. En México tamén é certo que aparece unha revista, que é a revista Vieiros, da que forma parte un médico comunista, xa citado anteriormente, Francisco Comisano, pero tampouco lle prestan, parece ser, demasiada atención. E xa se o oído cultural e, ben, o caso é que xa o peso político dos comunistas de cara ao interior non está en América Latina. Por certo, tampouco dos nacionalistas galegos, non sei se o seu centro de acción vai ser Europa e non América. Ben, que van facer os comunistas xa nos anos 60 en Francia? Bueno, pois recollo tamén novamente unha frase de Núñez de Farias, na que di que si un grupo gallego tuvo interés y cierto éxito en preservar una esfera pública autónoma en el exilio francés, este fue sobre todo el PC. Non sei se é tanto así, pero, bueno, evidentemente, fixeron unha aposta clara. Prova delo foi a creación da Casa de Galicia en 1958, unha hegemonía comunista relativa. No terreo partidario, os comunistas galegos comenzaron a editar en Francia a súa revista teórica chamada Nova Galicia, no ano 66, e a finais do ano 68 naceu tamén no exilio francés o Partido Comunista de Galicia. Ahora sí xa temos unha organización creada. Os comunistas puseron un dos seus focos de traballo antifranquistas e quizáis esta é a novidade dos anos 60 na movilización da emigración económica. Realmente non foi unha experiencia única ni aillada. Foi un fenómeno que tamén viviron, por exemplo, os comunistas portugueses no exilio, nos anos 60 e o ano 74. O vínculo entre os exiliados políticos e os emigrados económicos, que falo os portugueses, efectúase a cotío no lugar de traballo e a través de diferentes prácticas, non moi diferentes ás que desenvolveu a emigración española, o exilio español en relación coa emigración económica. Por exemplo, a librería portuguesa de París, fronte á librería española, que actuaron como lugares de sociabilidade política, celebráronse xantares de fraternización, conmemoración de efemérides, etc. Os exiliados comunistas franceses contaron co apoio do Partido Comunista Francés e da CGT, igual que os comunistas españois, para favorecer a creación de organizacións portuguesas que teñen unha música semellante a das organizacións que os comunistas españois e galegos crean en Francia. Pois a Conferencia dos Países de Europa Occidental para a Amnistía dos Presos Políticos e Exiliados, a Asociación dos Naturais de Portugal, a Comisión de Solidaridade cos Presos Políticos, o Club de Mozos Emigrados, o Movimento de Mulleres Portuguesas. Sempre hai un certo paralelismo, por tanto, a experiencia dos comunistas galegos e españois respecto á emigración económica non é única. Ben, volvamos agora estrictamente ao caso galego. Das 4 ondas migratorias de España a Francia entre 1870 e 1970, a económica tivo lugar, sobre todo, a partir da creación do Instituto Español de Migración no ano 56 e foi a de maior volumen, a de maior cantidad de xente que emigrara. A diferencia de outros momentos, a emigración dos anos 60 asenteuse na zona de París, pero tamén nos departamentos do norte e do leste do país. As orixes deste proceso podense remontar a principios do século XX, cando os españois se convertiron nun grupo mayoritario en algunhas zonas de Francia, da emigración en Francia, quero decir, lóxicamente. Era unha emigración pouco politizada, na que os galegos eran moi escasos, algúns autores falan dun 3%. Pero a situación vai cambiar como consecuencia do estupido da Guerra Civil e da Segunda Guerra Mundial, cando a influencia comunista vai ser pouco a pouco, a modiño, vai sustituindo a influencia anarquista sobre esas comunidades de emigrantes económicos. Ben a través do propio Partido Comunista ou ben a través dos comunistas franceses ou do seu sindicato, a CGT, que non esquezamos que a partir do ano 63 publica prensa sindical en castelán, concretamente un boletín chamado Defensa Obrera. Coa chegada dos emigrantes económicos, a actividade da politización se redobra, evidentemente, moitas veces coa infiltración dos comunistas en asociacións xa existentes en Francia, como a Federación de Emigrantes Españoles Residentes en Francia. Outras ocasións se crean novas organizacións e algunhas delas chegan a organizar en marzo de 61 a primeira Conferencia de Europa Occidental para a Amnistía dos Presos e Exiliados Políticos, que crearan os comunistas portugueses. A campaña para salvar a Julián Grimao do ano 62-63, que fracasou,
supuso un paso adiante nese terreo. As conmemoracións da Segunda República, o apoio ás folgas asturianas do 62 e 63, a proxección de filmes, as festas campestres, eran actividades para intentar conquistar a emigración económica para o franquismo. A captación tivo éxito en ocasións e algúns deses novos militantes que previamente foran emigrantes económicos foron enviados ao interior para enlazar coas organizacións do interior. Foi o caso, teño algún caso recollido, o caso de Santos Costa Barroso, traballador emigrado en Francia, onde empezara a militar no PC e que por orde da súa organización volve a Galicia e, bueno, pois vai ser un dos reactivadores das agrupacións comunistas en plenos anos 60 e 70 en Ourense e en Lugo. Nos primeiros anos da década dos 60, a actividade clandestina, como digo, se acelerou, xa falando no interior do país, pero as relacións entre o interior e o exilio cada vez son máis fluídas. Por exemplo, no verán de 1961, dous dirixentes obreiros de Ferrol, comeza a época da nova militancia obreira, dos militantes obreiros de Ferrol, dos que conhecemos o nome, Julio Aneiros e Francisco Fernández Filgueiras, viaxan a París para reunirse coa dirección do PC. O ano seguinte, un deles marcha novamente a Francia, acompañado por outros militantes que, lógicamente, viaxan con pasaporte falso. Nesa ocasión reúnense precisamente, volvo outra vez aos nosos protagonistas, con Santiago Álvarez e con Enrique Lister, para falar do que naquele momento era a estrategia do partido, que era o asalto ao sindicato vertical. No mes de xullo do ano 62 regresaron a Francia outros militantes do interior. Concretamente, froito dese encontro de xullo de 62, saíron as consignas que cuidamos son clave para entender a estrategia do PC en Galicia ao longo de toda a década dos anos 60 e parte dos 70. Como digo, as viaxes a Francia foron xa unha constante. Comenzaron, ademais, a outro tipo de viaxes con outro tipo de exilio. E refirmo aos cursos de formación para a nova militancia, concretamente na República Democrática Alemana. Previamente, algúns militantes foran enviados á Unión Soviética, estamos falando dos anos 60, nos anos 30 e nos anos 40. E o caso de Carlos Núñez, que na principios da década dos 60 asistiu a un curso de formación en Moscova, curso de duración de ano e medio. Despois regresa a Vigo e se instala desde o ano 63 nesa cidade, e un dos reorganizadores do PC na cidade olímpica. Ben, iso é inmediatamente antes de que comecen os cursos na República Democrática Alemana e un dos primeiros casos que coñecemos é o de outro traballador procedente de Ferrol, Jesús Aneiros Rodríguez, que, como digo, é un dos primeiros en sair a Alemania Oriental e o sabemos por outro militante obreiro, Rafael Pillado, de Maisona, que escribe, bueno, as súas memorias e nelas existe un relato moi extenso sobre o seu paso polo curso de formación na RDA. Foi a cabalo dos anos 64 e 65 e durou 6 meses. Viaxou desde Ferrol en compañía de outro camarada, Remigio González, alias Pipo, e tras unha viaxe bastante cinematográfica, cruzan toda Europa, a Europa capitalista, por suposto, e chegan á República Democrática Alemana. Alí se reúnen con outro galego, van ser os tres únicos galegos, o terceiro chamábase Luis González Ferreiro, alias Ferreiro, sobre o que tamén existe algo escrito ou incluso filmado. 2 anos despois, a Delegación de Galicia vai engrosando as filas para estes cursos e a verdade que tiveron tamén unha sorte máis desafortunada porque por infiltración da policía boa parte dos que asistiron á República Democrática Alemana ao regresar ao país acabaron nas cadeas franquistas. Ben, en 1965, xa non me queda moito tempo, celebrouse en Francia o 7º Congreso do Partido Comunista. Das 136 persoas que asisten ao conclave formaron parte da delegación galega, Santiago Álvarez, como non, e 4 militantes do interior, algún dos cales xa os temos citado. Nese 7º Congreso, as decisións relacionadas con Galicia foron de gran trascendencia e a persoa que Lister ainda estaba militando, quen representa a Galicia agora xa con claridade, Santiago Álvarez. E digo que é importante o 7º Congreso porque cando o Congreso, estamos falando en sitio do ano 75, emite un mandato de crear o Partido Comunista de Galicia e do que se tardarán ainda 3 anos en facerse realidad. E ao mesmo tempo, Santiago Álvarez retoma esa teima por escribir, xa falará antes da súa ponencia do Congreso do ano 59, pero a partir de agora
empeza a ter unha produción escrita bastante numerosa sobre a historia de Galicia e sobre a chamada cuestión nacional, que digamos que a que marca o canon ideolóxico do partido sobre ese particular, do partido en Galicia, por lo menos. Como digo, desde o punto de vista organizativo, ese congreso vai ser importante porque sae o mandato de crear unha organización propia para Galicia. Temos constancias de algunhas reunións celebradas entre ese ano 65 e ano 68 e nesas reunións sempre participaron, ademais de militantes do interior, dúas personalidades, Santiago Álvarez e Enrique Lister. Casualmente, mellor dito, non casualmente, significativamente, o colectivo comunista de México e o cubano envían unha carta dicindo que non se enteiraran de nada, por cal quere decir que o proceso, que as líneas xa non pasaban ni por México, ni por Cuba, ni por Argentina, sino que todo estaba centrado en Francia e no interior. Ben, desas reunións preparatorias, Santiago Álvarez e Enrique Lister son, digamos, os que encabezan e os que teñen que sacar adiante o proxecto de creación do Partido Comunista, que non se fará realidade, insisto, en París, novamente, hasta decembro do ano 68. A partir dese momento, Santiago Álvarez xa vai actuar como secretario xeral. Lister aínda sigue aparecendo como membro do Comité Central do Partido Comunista de Galicia, pero aínda lle quedan únicamente 2 anos de militancia. Non esquezamos que o ano 68 é definitivo para o comunismo español, non somente para o galego, porque en agosto ten lugar a invasión de Checoslovaquia e por primeira vez os comunistas galegos atrévense a condenar unha actuación de Moscova. Sabemos que a partir de aí hai unha escisión do partido, 2 históricos menos conocidos, pero importantes, Eduardo García e Agustín Gómez crean o seu propio partido, e Lister mantense en silencio, mostra alguna reticencia sobre a postura do seu partido, pero a crise vai estoupar 2 anos despois, en 1970, cando o Mundo Obrero, o voceiro do PC, dá conta da expulsión de Enrique Lister. Un dos militantes do interior, Paco Balón, Francisco González Vidal, escribe nas súas memorias que o Comité Ejecutivo do PCA, que xa existía, analiza o caso da expulsión de Lister en decembro do 70, únicamente se producen 2 abstencións, unha das tales por unha chamada non de Moscova, sino de Santiago Álvarez, que se modifica, e todos, casi mayoritariamente, aproban a decisión de expulsar a un histórico, ou todo un mito xa, que é Enrique Lister. E co cal confín de momento, confín a 40 anos de dictadura. Xa vou rematar. Estamos xa a finais, nos 4 ou 5 anos finais da década dos 70, anos finais da dictadura. Ano 72 prodúcese en Ferrol un acontecemento tamén clave para o antifranquismo galego e para os comunistas, que son o suceso do 10 de marzo en Ferrol. 2 traballadores son asesinados pola policía franquista e 4 persoas inculpadas pola policía de ser os instigadores teñen que marchar novamente ao exilio. Estes 4 personaxes se exilian en París e se integran na comunidade comunista galega e se integran na vida asociativa cultural galega. Eles, e outros moitos, están por detrás da creación da Asociación Cultural Otoso, que mantivo unha certa actividade. E en paralelo, digamos que a Asociación Cultural promovida polo Partido Comunista Oficial, o Partido Comunista de Galicia, pero ao mesmo tempo Lister e os seus camaradas, xa por o partido, crean tamén outra asociación cultural propia, o cal a comunidade galega, unha obediencia comunista ou outra, ten unha certa actividade cultural. Ben, estes 4 exiliados, non vou dar do 10 de marzo, regresan ao país, lógicamente, pero a morte de Franco, e tamén van regresar ao país Santiago Álvarez e Enrique Lister. E se o exilio foi duro, como decía o poeta turco, se foi un duro exilio, o regreso tampouco foi doado. Resulta sorprendente o empecinamento do réxime post-franquista por negar o pasaporte de Enrique Lister. Un empecinamento quizás relacionado coa imaxe que o franquismo forxara deste comunista o que desde tempos da causa general se identificara coas checas madrileñas da Guerra Civil e ao que facía un simple peón de Moscova. A prensa da transición recolle con certa frecuencia noticias sobre as dificultades do canteiro galego de Lister para conseguir o pasaporte que se lle nega ata 10 veces polo goberno post-franquista, nun proceso que vai durar máis dun ano e ante o que Lister deu certas mostras de impaciencia. Chegou incluso a haber algunha carta colectiva
ao goberno solicitando que se lle concedera o pasaporte. Finalmente, a concesión do pasaporte e a legalización do seu partido, que é o Partido Comunista Obrero Español, que non vai participar nas primeiras eleccións democráticas, non chega ata principios do mes de novembro de 1977. Chega a Barajas, curiosamente un simbólico 7 de novembro, parece que as datas lle perseguían. Lister declarou, despois de 40 años de exilio, ha llegado la hora del regreso a España. Ha llegado el regreso a la patria, España. 30 años antes, en plena guerra civil, los escritores cubanos Juan Marinello y Nicolás Guillén recibían una respuesta semejante en una entrevista en la que preguntaron ao miliciano galego a razón por la que regresara a España despois da súa primeira estancia na URSS. ¿Cómo no iba a volver? Acababa de pasar la bárbara represión de octubre y comprendí que mi puesto estaba con los míos. Tamén chegou o regreso a súa terra natal, desde lo que xa hai noticias na prensa, e a acollida que recibiron na Alameda de Compostela, onde o decalo, Lister abriu o seu discurso memorável en galego e logo, cortésmente, pediu permiso para seguir en castelano. Aficado en Madrid, fixo en adiante numerosas visitas a Galicia e participou en actos políticos en ocasións ao lado de forzas independentistas. O regreso de Santiago Álvarez a España significoulle un novo paso polas cadeas franquistas, desta volta por la prisión de Carabanchel, en unha estancia non demasiado longa. A súa situación foi moi diferente a de Lister, dado o papel que o PC estaba a xogar neses momentos na transición. Legalizado o Partido Comunista en abril de 1977, Álvarez foi candidato comunista ao Congreso nos primeiros comicios democráticos. Os resultados foron desesperanzadores, e pasaron factura. O fracaso electoral sobrevoou sobre o terceiro Congreso do PCG, o primeiro celebrado na legalidade a principios de 1978. Parece que a elaboración das candidaturas provocara tensións porque as aspiracións persoais, e cito, para colocarse en posto de saída, de algúns militantes do interior chocaron coas dos dirixentes que viñan do exterior. Sen embargo, non parece que o peso dos militantes do exilio fose excesivo nesas candidaturas porque realmente solamente hubo un, Santiago Álvarez. En realidade, as tensións que atravesaron o conclave comunista, xa na legalidade, excedían as coordenadas galegas. Foi o escaparate político onde se escenificou por primeira vez o comezo da longa crise do comunismo español e galego. As tensións entre partidarios e detractores de Santiago Carrillo instalaronse no PCG. Xa como fose, Santiago Álvarez abandonou a Secretaría Xeral do partido, pasou ya a Rafael Pillado e a continuación tamén deste outro personaxe que morreu recentemente chamado Anxo Guerreiro. A pesar de que o Partido Comunista de Galicia acadou un escano no primeiro Parlamento Autonómico de ano 81, a crise parecía estar xa servida. Santiago Álvarez continuou en cargos de responsabilidade, pero xa non no comunismo galego, sino no comunismo español, e xa asentado en Madrid. Comezou a redacción das súas voluminosas memorias. Pola súa banda, Enrique Lister, tamén asentado en Madrid, seguiu á fronte do Partido Comunista Obrero Español, organización que non conseguiu nunca representación parlamentaria. Publicou un novo libro de memorias contra o seu gran inimigo político, Santiago Carrillo, e en 1986 regresou ao PC. E xa remato, o protagonismo político de Enrique Lister e Santiago Álvarez parecía chegar xa ao seu final definitivo. O duro exilio que tantos anos durara quedaba lonxe, pero a realidade seguiu a ser dura. Ambos os dous viviron a caída do muro de Berlín e a desaparición da URSS. E nada máis. Moi ben, moitas grazas, profesor Santedrián. Solamente temos 3/4 de hora de atraso acumulado, creo que temos uns 20 minutos, 25 minutos para o debate, se ainda hai forzas. Alguén quere tomar unha pregunta, alguna cuestión? Se non, empezo eu. Empezo por Víctor. Dentro deste fascinante, non sei se chamar o caleidoscopio, en todo caso bioscopio, este exercicio de dúas vidas paralelas, que o que nos di estas dúas biografías? É dicir, ata que punto son representativas da experiencia dos exilados comunistas galegos, españois, internacionais. Cal sería a túa posición ao respecto? Bueno, eu creo que son representativas do comunismo galego, que é moi pequeniño,
son representativas do comunismo español, posto que unha boa parte da vida do PC está marcada por o exilio, o PC nace en 1920, bueno, non se legaliza definitivamente, ten unha legalización durante os anos da República, pero o resto da súa vida ou clandestinidade o exilio, que lógicamente hasta o ano 77. Estamos hablando, digamos, da primeira gran etapa. E a dirigencia comunista española, galega, en menor medida, desde o punto de vista cuantitativo, forza a súa militancia e a súa dirixencia fora, en exilio. Eu creo que é significativo. E como decía ao principio, parece que existe todo un canon de independentista que non é exclusivo do español. O mesmo chileno en épocas moito máis recentes, os portugueses, e podemos máis seguir, ¿no? Bueno, pois Dimitrov acaba estudiando na Unión Soviética, ou vive na Unión Soviética. Eu creo que hai o propio Lenin. Lenin chega do exilio para entender a revolución. Eu creo que, insisto, esa idea do canon comunista do exilio me parece que é interesante. E os comunistas, desde o punto de vista galegos, son parte dese caso importante. De outra maneira, redundando nisto, en que medida, quizás non estes dous, pero outros, tiñan algunha marxe de voluntariedade, é dicir, tiñan capacidade de decisión a hora de escoller un destino? Pois, como citaba varios dos casos, pois a un se ordea que volva, outras condicións campesiñas en Ourense, etc. A outros exilados, por exemplo, sempre me chamou a atención o de Enrique Beira atacando Sofía, que me digas que facía en Sofía, onde había 3 ou 4 exilados españoles máis e pouco máis. É dicir, eles ata que ponto tiñan certa capacidade de influir sobre o seu destino ou realmente estaban nas maus da organización. Hasta onde eu podo decir e afirmar, eu creo que se son postcomunistas están en máis da súa organización. Desde logo o caso de Santiago Álvarez é clarísimo. Santiago Álvarez volve no ano 44 sabendo que o van capturar, senón que se damos un paso 20 anos despois, o caso de Julián Quemado, en plenas folgas asturianas, o partido lle di que volva a España, que volve a España. O resultado foi moito menos sorte que Santiago Álvarez, pero un caso paradigmático. E se no sentido contrario, eu creo que o mesmo. Se tens que marchar do país e marchar a vivir a Unión Soviética, pues marchas. Desde logo, cando falamos antes en setembro de 1950, cando se ilegaliza o Partido Comunista en Francia, o Partido Comunista de España en Francia, primeiro son deportados a Costa ou a boa parte, os militantes comunistas, aos que encarcelan, que son 100 e pico, e despois de aí o partido é os que os colle e os distribúe con os países da órbita soviética, que aí interven listas, e eles evidentemente non teñen nada que hacer. Colle, parece que marchan moi felices, ¿no? A un sitio e a outro. É dicir, que a marxe dame a impresión que tanto dos dirigentes como dos militantes de menos solidariedade é pequeno. Moi ben, Fernando. De México, Ciudad de México, Buenos Aires, no es mía, quiero aclarar, no es Castelao. Es Castelao que dice, es mejor un lugar donde la sociedad es amiga que otro lugar donde el único amigo es el que gobierna. De gallego, que creo que me parece que es una idea muy interesante. La segunda cuestión es una pregunta, porque vos usaste una expresión usada, o es una aplicación tuya, o es algo que usaban los contemporáneos, de fascismo, antifascismo, como humanismo, o sea, antifascismo, humanismo y terror. Bueno, ese es el título, como se sabe, de un famoso libro de Merleau-Ponty, que en realidad, si uno lee el libro, no es humanismo y terror, sino más bien sería terror humanista, el estalinista, y terror no humanista, el fascista. O sea que el interés era si esta dicotomía es una dicotomía que aparece en tus fuentes o es algo que se desliza en tu lectura.
Y la tercera pregunta es si encontraste algo. O sea, hoy tenemos bastante claro. Tenemos bastante claro. Tendemos a creer que el peronismo, en su construcción, es una cosa muy heterogénea. Y que unas franjas importantes del antifascismo argentino confluyen en el peronismo. Siempre se recuerda que finalmente hay dos figuras eminentes de la cultura antifascista, que son Bramuglia, ministro de Relaciones Exteriores, y Borlenghi, ministro del Interior, que proceden de la tradición socialista, que mostrarían que el peronismo en realidad, más allá de la imagen pública y los intelectuales de referencia, roba un poquito de todo, bastantes radicales, algunos un poco socialistas, algunos nacionalistas. O sea, todos los movimientos políticos argentinos se dividen en distintas proporciones. ¿No habrá también parte del exilio antifascista que, por razones que pueden ser instrumentales, o si encontraste algo, que confluyan también ellos sobre el peronismo? Pienso en casos que son famosos, ¿no? Tardíos, por ejemplo, el caso de Enrique Dickmann, el dirigente socialista, ¿no? Hay todo un mundo que, por motivos varios, Rodolfo Puigros, el dirigente comunista, ¿no? Que hoy en el momento inicial, o luego, a medida que el peronismo se consolida, se acercan a eso. No sé si hay algo en lo que vos viste que avale un grupo que seguramente sería minoritario, pero de antifascistas exiliados que confluyen en el peronismo, o no lo hay. Bueno, gracias por esa aclaración de la cita de Castelao. Y respecto de humanismo y terror, bueno, eso es una nota al pie de página del trabajo, es más bien una cita de Anton Ravenbach sobre las definiciones de esas alternativas fundamentales que se suponía el antifascismo. Este libro no lo conozco, pero lo voy a ver. Y sí, como mencioné, el gran debate, pero el gran dilema del antifascismo de inspiración comunista en los años 30 es defender la democracia y la libertad cuando el terror está en su apogeo en la Unión Soviética, ¿no? Entonces sí soy consciente de eso. Lo mencioné porque dentro del antifascismo latinoamericano hay una vertiente de la cual no hablé mucho, de resaltar los aspectos del antifascismo como defensa de la civilización en contra de la barbarie, que en el caso argentino, bueno, es parte de los ideas de construcción nacional desde el siglo XIX, y que en esta época a mí se me hace muy interesante porque lo usan como vindicación cultural de América Latina, ¿no? Argentina o México como reserva moral de Occidente, o como América como renego de Europa, que es una vertiente interesante. Por eso quizás mencioné lo de humanismo, y este libro, bueno, lo voy a ver. Y respecto de los casos del exilio, al menos de lo que he encontrado es del exilio alemán, ¿no? Este me parece interesante, de August Simpson, el líder de Das andere Deutschland, que también era oponente a Perón. Ese caso me interesó, y aquí creo que también es el caso de Vittorio Golovida, ¿no? Quien es el que escribe el libro de Batida Nazi-Peronismo. Pero bueno, es para mi asignatura pendiente. Me falta más estudiar cómo estos exiliados articulan también esta apropiación de discursos locales en la lucha contra el enemigo fascista. Alguna pregunta máis? Bueno, se non así, pois damos por pechado a sesión. Moitas grazas a todas e a todos. Un bo día e vémonos mañá
e aquí ás 10 horas. Bueno, a terceira sesión. Que